A tardanza e a falla de compromiso por parte do Concello da Pobra, que non contestou a solicitude realizada no seu día para poder volver a empregar as instalacións do campo de fútbol da Alta para a disputa do torneo, levou a organización a ter que buscar novo emprazamento. Despois de tocar algunhas portas e vendo o apoio e colaboración mostrada polo Concello de Rianxo e o Club Deportivo Unión, optouse polo cambio. Pois Rianxo, en este caso, mostrou un interés por facelo ali e para a miña parte da organización, pois todo o meu agradecemento ao Concello de Rianxo pola súa implicación. Outra das novidades desta edición será a entidade destinataria da recadación do torneo, que volve a ter un fin solidario. Será a Fundación Aladina, que traballa no coidado de nenos con cancro. O ano pasado foi para a Asociación contra o Cáncer, que recordo lle demos 6.000 euros. Este ano, pois, o torneo vai a favor da Fundación Aladina, que é unha fundación que traballa con nenos que ten problemas de cancro e tamén axudan aos familiares. No aspecto deportivo xa está prácticamente todo pechado. Serán ao redor duns 50 equipos de categoría Benxamín e Alevín, entre os que se atopan, ademais dos clubs da zona, equipos como o Sporting de Gijón, o Villarreal, o Celta ou o Deportivo, e tamén de fora, como o Porto, o Benfica ou o Fulham, un dos últimos que confirmou asistencia. O torneo pois vaise consolidando e cada ano pois vai crecendo. Este ano pois a nivel internacional xa é un salto cuantitativo e cualitativo, porque o ano pasado era o Fútbol Club Porto o equipo internacional, este ano xúntaselle o Benfica de Lisboa, o Ado de Holanda e máis o Fulham de Londres, que esos catro pois xa realmente dan un carácter internacional. A celebración deste torneo, un dos de maior prestixio dos que se celebran na zona, será posible tamén grazas ás aportacións que realizan ao redor dunhas 100 empresas e entidades colaboradoras, como é o caso de Gealsa Rianxeira, Congalsa, Ferdova, Pavimentos Noia ou Clínica Gonzalo Castro, entre outras.